Hoxe te confiscar a cámara. Ai. Acudimos ao Valedor do Pobo pois, para enterarnos se as certificacións de obras referidas aos asfaltos das vías públicas se están a facer ben ou non, se unha licencia de obra se está a dar ben ou non, se o Centro de Información á Muller pode justificar 400.000 euros en gasto anual, se os estudios da Universidade de Santiago reflexan o que posteriormente foi o decreto de zonas saturadas do ano 2005, etc, etc, etc. Son un montón de expedientes e nós non queremos colapsar a administración municipal, sino máis ben todo o contrario. O que queremos é que os cidadáns teñan a información necesaria para darse conta de como se goberna esta cidade, de cal é o facer diario deste equipo de goberno, e tamén que o Grupo Municipal Popular fiscaliza e controlo todas aquelas accións que leva a cabo o actual equipo de goberno, que espero que dentro de 2 meses e medio non siga sendo o mesmo. Dada a cercanía das eleccións municipais, pois levamos como 3 meses sin recibir resposta a moitas das solicitudes de información administrativa que estamos presentando no Concello, relativas a todo tipo de cuestións, e a verdade é que nos gustaría que o talante democrático do que presume en ocasións o señor alcalde vírase reflexado en cuestións tan elementais como o dereito á información que ten un concelleiro, xa non só como concelleiro, sino como cidadán. A propia Constitución española e a Lei de Bases de Réximen Local, toda a normativa fala dese dereito que os concelleiros temos para poder ter acceso a determinada información. Venga, venga, que salga genial. No, me dijo que ya sabía para qué era.